Así xa se che vai encher a memoria do móvil. Polo menos explica o que vas a facer. Eu estou xogando e que por iso aquí non. Pois... Vai a facer un sofrito para empezar. Vamos a facer, bueno, vou a facer fajitas. Fajitas. Esto sí que non me... Bueno, vas a rir de min por como collo o cuchillo, pero... Por como sabe, isto non fai falta que enfríe para que este bo. Ah. Seguro? Fijo. Eu vou para que sei que sempre estou a mirar, pero... Eu estou xogando e que por iso aquí non. É que este cuchillo é moi grande, eu non me dou. Bueno, pois con o que queira. Que justamente. Mira que maestría, Dios mío, que maestría. Así. Oíste, se quixeran algúns cociñeiros profesionales, collede a técnica e aplicadla. Si queredes, si vos ven ben, que é unha técnica infalible. Vamos polo segundo paso. E o segundo paso é triste. Me cago en... Si, hombre, moi notito. A ver, ten un pouco de compasión. Este é como os cirujanos. O cirujano opera e o axudante quítalle o sudor. Claro, e sudor. Pois, claro. Mas como está a xogar? Hai que dar crédito a unha chica que non sei como se chama, que me bautizou como o científico. E gustou o nome, entón xa vou ser o científico. Gustouche. Vamos a poñer aquí o nome da chavala. E ora quen encontra ese comentario? Bueno, non me encontrase fácil. Dis ti. Eu estou xogando e que por iso aquí non. Isto é insufrible. Hai que preparar ben. Mi mamá, pero Sí, sí, sí. tirar os pelos todos. Agarra as gafas. En serio? Saca que estou xogando. Ahora sí, non, cabrón. Eu estou xogando e que por iso aquí non. Que tal vai así? A cebola desfaise, non na sartén. Eu estou xogando e que por iso aquí non. Sí, non Pois fai va. falta que Bueno, sea... eso non creo. Joder, a ver. Que sí, home, que eso non se nota. Unha vez que o pochas non se nota, joder. A ver. A ver ao cine. Mira, mira. Dios, que maestría, Jesús! Toma, vai picando direita. Picando o que se está picando? Sí, é iso que botamos inteiro. Claro. Toda. Desamasado. Para picar o pimento estuve alrededor de 46 minutos, exactos. E agora para picar as dúas cebolas eu penso que vai nos a dar aquí as... Son para merendar ou son para comer? Hasta son para mañá incluso. Xa si é son para mañán. Mira. Eu estou xogando e que por iso aquí non. Eso leva unha pintaza, chaval. Mira. Joder, A ver, porque espabila, esto espabila. resbala. Si me jodían por cortar mal a tarde, imagínate que me van a decir por cortar a cebola. Cago no cagazo. Eu estou xogando e que por iso aquí non. Eu vou para que sei que sempre estou a mirar, pero... Eu estou xogando e que por iso aquí non. É porque non colles unha tablet e podes picar aquí tamén. Non é máis caro. Non vale así, Non, vale. non Sí, é, non. sí. Non Sabe é. de aí. Sabe de aí, coño. Toma. Que non sería só de min. Que non se ríe. Dalle aí, coño, dalle aí. Toma. No, pero que... Sí, no, no, Esta no. tabla... Ah, sí, sí. Esta tabla... No, que eu sou un home. Como se corta isto? Dalle, dalle. Como un home. Mira, Mira, mira. Isto ao carnicero. es un que oportuno. Perdón. Mima. Que dixeres, João? Nada. Como nada. No. Eu estou xogando e que por iso aquí non. Son tu oportuno. Toma, técnico. Eu non quero. Di o científico que tes que poñelas. Claro, pero eu son técnico, non científico. Ah, é verdad. Oístes, pa cando é esta comida? Ai, carallo. Para cando este lista. Isto como se corta? Joder, en cachos pequenos. Non sei o que correr. Así, mira. Si non tes esta técnica. Ah, rasquime yo casi bola. Ai, que parvo és. Que esas gafas, señor técnico? Non, que eu Do... son un home. Ah, vale, vale, vale. A ver, esto, en verdad, non hai de que reírse, porque rico vai salir, ainda que tardemos un ano en facelo. E se acabas de facer ti? Non, non. Eu só fixe moito, de feito, eu estou... Eu Pois, tamén espérate. estuve xa a traballar moitísimo. Está ben. Non é isto? Sí. Non. Sí. Que caga ten de preocupación! Eu... Non te estás vendo, pero está...
Eu vou dar a miña opinión de nin quen de nin curis, porque teño aquí a un técnico e teño a un científico que vou dicir eu. Eu non digo nada, só digo que eu podo comer xa. Hostia, sí. Porque isto eu penso que non, eu non teño fe ninguna. Diz que van a facer fajitas. De momento ten pinta de sarajallada para unha empanada. Pero que os Entra polo nariz. allos sí que o pican, ti non má. Ela? Porque se non a mí queda olor nas mans. Ah. Pensando ir a E as mamás non lle queda. Mi má como entra no nariz, chaval, o problema é o nariz, non os ollos. Coita, e que máis lle botades que pimenta e cebola? Eu que sei, a min dixame... Calabasín? A min dixame... No! No! Vigila. Como que non calabasín? É lo que lle vas a botar. Xa está isto, un sofrito como Dios manda, que calabasín. Bueno, un O sofrito. calabasín para as vacas. Oye, pois cómelo todos os días. Sí, a obligar. Obligado sí, pero bueno, está rico. Mi má... Vamos a botar o que hai aquí. A carne esta, que non a vou picar co cuchillo porque senón si que non, eso vai a picadora, hai papilla. Vai catisei. Papilla. Pois está, non? Así vale. Home, menos mal, ó. Presta, joder. Que mi má, pero como apretas tanto, man? Ai, mi má. Que tal vai eso? Vai. Pero bueno, xa está. Xa está? Se vou picar, xa. Bien. Listo. Bien, viña. Por todo, pola cociña. Van a chegar as pajitas ao techo da cociña. Isto dá sabor. Eso dá sabor, porque é o que vai tostarse. Xa. Non se me usa. Hostia, porque sai que encender, ahora o allo, pico, Pero se vamos a ter ben medio vemos o resto. Que no, o allo botase de último, entón isto xa se vai facendo. Isto é como que dá gana. Non pica aí, que eu... Todo, así que espabila. Déxame ver un tutorial. Como se abre isto? Para. Non me dixe. Por aí. Para. Despois hai que lavar a lousa. Para. Pero que isto é no que cortar? Para. Mira, corta con isto. Para. Madre de Dios. Xa está metendo man. Paso 2 metendo man, xa. Sí, no, porque non quería, pero que vos vexo traballar dunha maneira que... Pero deixame cortar con isto. Non hai que cortalo simplemente. A ver, Quitas pois os sempre aquí. dentes. Moitos a mandar, moitos técnicos agora, que están no puesto. De nada. Ya, o mellor é moita cebola, No, hombre. Home, a min parecíame como para unha empanada. Pero bueno, depois queda feita. No, isto vai inteiro. Escoita, eu as fajitas cando vos las fajo sempre que boto calabasín, sempre, Bueno, vai vos a faltar o sabor do calabasín, ti dis que non. Pero hai calor así. as que fixen eu non lle botín calabasín estaban Bien. cojones. Como se... como... A ver o vídeo. A ver o vídeo. Pícala. Ahora tens que dar chacachá para quitarle a piel e listo. Chacachá. Explícanos a técnica, Simi. A técnica do chacachá. Pega o chacachá del Espera. Chacachá del tren, moitos a querer. Espera que che vai a explicar a técnica do chacachá. Home, a ver. Un allo alá, outro alá. Spoiler. Non temos receta. Como que non temos receta? Pero aquí isto non está... Mi má, non Mira, carne a ollo tamén, a que sobrou de onte. Eu penso que ese, se o picas ben, se lle chega. Pensa. Tamén o que picar ben, o allo sí que non pode ir gordo, No? Isto, tío. A carne que sobrou onte fritida, Sí. vámonos a picar. Yes! Todo para dentro. Que Dios me lee. Papilla. Josus, tío. Ahí Bien. vai. Bien. Ahora salsa de tomate. Hostia, pero está sin abrir. Dixenche que abriras tamén, non fixeste nin caso. Porque estaba ocupado vendo o vídeo, que son o técnico. Este tamén. Sí, claro. É, man. Yepa! Aí, tomate non pode faltar, señores, porque senón... Eu sei, eso sabe. A ollo, o que pida, isto é o que momento, pida. sí. O que pida. Vai no pedindo a masa. Isto vai cho dicindo ela. Claro.
Ah, pero non para. Para. Non vou Que non, hostia, párate. Esto sei que non lle vai ter boa pinta a ninguén, pero bueno. Como que non? Mima pinta que ten eso. Huele ben, señores. Huele Va bien. Pero explica que cousas botastes, porque se non... A ver, é que non sei que hai e que non. A ver, mamá, pon unha cara de como vai indo. Ben, vai ben. Botamos a carne, tomate, Carne, tomate... isto que non sei que é, Chimichurri, coño, como non vas a saber o que é? Especies con pimentón. Que é? e agora orégano. Orégano Peso non para as pizzas. Orégano non pode faltar, a que non? No, orégano non pode faltar. ¡Adiós! Me cago en todo. Simón. Está cojonudo. Escoita, non é tanto. Faite caso. Faite caso que non é tanto. Mira. Fosos, Dios mío. Bueno, mellor si come pasín. Botolle eu menos grelos ao caldo no inverno do que lle botou este orégano aquí. Dou fe. Eu penso que lle falta tomate, eh? Non lle falta tomate, o que lle falta é calabacín. Que lle falta, Simón? Tomate. Calabacín! O calabacín para as vacas. O trae tomate para aí. Pero, Mima, meu, o que sobra. Escoita, No, xa está. vas a botar queso ou non? sí. O collo queso, chaval. Bom, que estaba facendo cousas de técnico que non entendei. Estabas facendo cousas de técnico, non? Vamos, sabe? Sí. Que si non estás rico. Eso non sabes, quita, que non sabes. Vale. E por que non quitas a mão? Porque é o científico. O meu técnico que ten que saber como abrir isto. Fua. Huele moi ben, Hostia, abrindo non. Mi madre. Mira, abrindo un susto. Chamamos a alguén para que nos veña a axudar a abrir un paquete de queso. Sabemos abrir. Cala a boca, a ver. Bien, canto se lle botai? Todo. Oye, si colles, colle ben. Aí vai. No, paga. Simón, de que? onde vas? A ver, dillo ti, Nunca é moito queso. Nunca é moito queso, botou todo. O queso é alegría. Co calabacín que quer comer mamá, as vacas fan queso. E o queso podémoslo botar ás fajitas. Transformados, e son, ao final, o queso son calabacíns transformados. Vai lá medio kilo de queso. Para guardar iso non jarden nada. Home, Mi mamá, pero me esa como está. Dalle, joder, que quero comer. Miga, atende, máis queso. ala. Dios, el diablo, chaval. ¡Ya! A ver, oh! No, ahora la limpo. Non o comas, oh. Ah, no, non estaba rico, no. Ten queso. Eso por mí, e penso que lle falta queso. Dirías que vais a mellor isto ou a tarta de queso? Eu penso que ten máis queso isto que a tacto de queso. Ahora que eu penso, non sabedes facer de comer sin queso? No, eu no. E sen receta tampouco. Como tortilla. Mira, vai sol. Sol. Señor. Mira, enhorabuena. Cara, tes bo apretón, ti, Verde pan de fajita. Lechuga? Non hai. Mierda. Pero vai na horta. Sí, o collón. Barry. Vai á horta buscar unha lechuga que eles Vai non... coller lechuga, E trae un calabacín. E douche un cachiño É que depois. trae un calabacín tamén. E se traes douche un cachiño. Oh, vale. Oh! Apareceu aí. Mágico. Que error. Mágico. E que máis? É nada máis. E agora faz. Chas. E chas. Sin... Merda. Rebobina. Non me gusta. Rebobina, pon un vídeo máis atrás. Ahora sí, chas e chas. Isto non pode faltar. A ver, eu así.
Para comer entero. No, a ver, ó. A que? Iso metello despois, joder, que pepino? Pero é que a mí así solo non me gusta. Non o sabes. Vale, veña, chas. Chas. Isto é moi grande. E tamén, mamá. Isto é moi grande. Mira, así. Así de grande. Vai. Dime que non é mellor que probar. Está boa. Está boa. Todo o que fago está bo. Sobre todo se enfría un pouco, pero... Teño que dicir que a min este tipo de comidas así tan copiosas e tan demasiado sabrosas e con, non sei, non me gustan, pero teño que admitir que non fixo mal. Gusta máis o pepino.